A contorna do río Umia está hoxe máis limpa grazas ao traballo de Amicos. A asociación organizou este martes unha acción medioambiental en colaboración cos centros escolares da vila e co apoio do Concello e a empresa Clavo. Bueno, veñen uns chicos do centro de día da asociación Amicos, que son os protagonistas e os axentes ODS, que están así formados, vale? E despois están facendo acción dous coles daqui de Caldas, hai sobre uns 30 ou 40 nenos. Os usuarios da Amicos recibiron formación previa para poder converterse en axentes medioambientais ODS. Eles foron os que dirixiron a actividade para ensinarlle aos máis mozos como recoller e clasificar o lixo. Sí, neste caso son eles son os maestros e son os que teñen que dicir isto se fai, isto non se fai, por aquí, e ao final, pois, falar tamén cos nenos. Os nenos, ao final, ao principio lle pode a mellor impresionar un pouco, que unha persoa con discapacidade intelectual, así que ao principio diste, pois este chico, non, pois ese chico sabe máis que ti neste tema. E son eles os que teñen que levar a batuta. Ademais da súa labor medioambiental, a actividade axuda a mellorar a integración na sociedade dos usuarios da Amicos. E aparte, pois, a integración, vale? Que persoas con discapacidade intelectual se integren con nenos, con voluntarios, con persoas da empresa que colabora, que patrocina este evento. Ao final, pois, esa mezcla, esa integración social é, ao final, para nós o principal protagonismo do día. Dende a empresa e dende o Concello puxeron en valor a importancia de apoiar actividades como esta. De darlle á sociedade de Caldas pois unha acción onde os nenos poden participar cos membros da asociación Amicos, onde eles van a ser os líderes desta limpieza, non solamente un tema medioambiental, sino tamén un tema onde os nenos pois aprenden tamén a ter unha sociedade mellor. Porque queremos apostar dun xeito decidido pola concienciación. A concienciación é o futuro de poder manter espacios verdes e o pobo nos niveles que temos. Unha vez realizada a recollida, os participantes da acción medioambiental pesaron o lixo retirado e o clasificaron. A cantidade final recollida superou os 36 kilos. O peche da xornada tivo lugar cunha valoración de todo o traballo realizado.